Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Unha das circunstancias de cumprir moitos anos é a de coñecer dende moi novo, casi adolescente, máis ou menos profundamente a moitos seres humanos, pensantes uns e reflexivos outros. Son moitos os políticos que de todos os cores coñecín dende entón. Teño que recoñecer que a calidade humana deste sector da poboación, que ademais nos representan, ten descendido moito nas derradeiras décadas. E polo tanto xa non disfruto tanto dos debates políticos que sempre mantiven de forma sana, libre e honesta, respetando ao que pensa diferente por moita razón que eu pense que teño. Pero afortunadamente aínda quedan algúns que defenden ese respeto polos diferentes, conservando íntegra a súa ideoloxía. Un dises escasos persoeiros que considero meu amigo, agora que xa a punto de tirar a toalla pensaba guardar as miñas opinións para min mesmo, é Juan Manuel Casares Gándara, que, como facían os grandes políticos da historia, practica unha actividade literaria impecable, unha maestría que no uso da palabra envexable, co que me honro da súa amizade e tamén de compartir espazo no noso grupo cultural Nós, a xente do redor. Hoxe, unha vez máis, permítome poñer voz aos primeiros parágrafos do traballo que no número 20 da nosa revista Juan Manuel regálanos. Lerei o parágrafo Na fronteira, para que vos, coa revista nas mans, disfrutedes dises interesantes textos como a fixen eu. Na fronteira, o feito de sentir intensamente implica casi sempre un risco de sufrimento, posto que o amor e a dor adoitan seren fieis compañeiros de viaxe. Cousa ben distinta, pensou Solovio durante uns intres, e explicarnos dun xeito racional por que decote non sentimos atraídas por algunhas cousas, persoas ou situacións que poden facernos dano. Un intento de obxectivalo intanxible, operando na fronteira entre a razón e a emoción, Solovio contemplou a posibilidade de que, quizá, a explicación máis acaída se atope en que a mente racional, esa fronte ilustrada de suposta lucidez, é quen de recoñecelo o risco, porén o desexo como unha forza motriz autónoma e rebelde. Afortunadamente non sempre decide atender ás súas advertencias, bendita imperfección humana, concluíu. Moitas grazas, Juan Manuel. E, queridos amigos, continuade ca lectura destes que Juan Manuel chama últimos parágrafos, escribe na nosa revista. Grazas.